o que vamos a facer mañá precisamente presentar no Consello de Patrimonio Histórico a candidatura de patrimonio a patrimonio mundial da Ribeira Sacra. É obvio que é unha candidatura diferente, reformulada, fortalecida, millorada e que se basa nun novo discurso, un novo discurso para xustificar os grandes valores que ten a Ribeira Sacra. Neste caso, estamos ante un paisaxe cultural onde a auga ten un protagonismo significativo e máis que a auga en si sí mesma o traballo que fixo a, que, que fan as persoas que fixo o home ao longo do tempo para adaptar e construir unha paisaxe onde a auga está moi, moi presente e ten unha enorme importancia non só desde a perspectiva dos encaixamentos fluviades do, do río Miño e do río Sil senón tamén nas técnicas constructivas que se aplicaron nos socarcos nas terrazas para xenerar correntías por as dareiras neste caso, da Ribeira Sacra. Eh, como se xestiona a auga, eh, que paisaxe se nedou esta xestión da auga, como interven o home na xestión da auga, e vai ser é, o, o leitmotiv central na cual o expediente se vai a fundamental para demostrar, eh, para poñer en, en evidencia pois, os valores excepcionais que ten eh, a Ribeira Sacra.